Un dos asuntos deste día, a Policía Nacional matou un home en Cambados no transcurso dunha operación antidroga. O falecido, de 31 anos, era un dos investigados. Aconteceu durante un dos 20 rexistros practicados esta mañá nas comarcas do Salnés. Andrea. Sí, o xulgado de Cambados xa abriu unha investigación por uns feitos que aconteceron contra as 6:30 da mañá nunha vivenda aquí na zona de Corbillón, en Cambados, durante un rexistro antidroga. Un home de 31 anos, presunto narcotraficante e desarmado, segundo indicaba a súa familia, recibiu un disparo por parte da Policía Nacional. Logo tivo que ser trasladado ao Hospital do Salnés, onde falecía pouco despois. No marco desta operación antidroga, no cal xa foron detidas polo menos 15 persoas, leváronse a cabo unha vintena de rexistros en puntos do Salnés e tamén da Arousa, en Vilanova, Vilagarcía, Ribadumia e tamén aquí en Cambados, aínda que non trascenderon demasiados detalles porque a investigación está aínda aberta e baixo segredo de sumario. Foi pouco despois das 6 da mañá. Axentes da Policía Nacional irrompían nesta casa do lugar de Corbillón, en Cambados, onde residía Jonathan Señoráns, de 31 anos, un dos presuntos membros dunha rede de narcotráfico. Segundo o relato da súa moza, recibiu o disparo nada máis asomar pola porta. Mi casa es la puerta, ya tiene las escaleras y justo está la puerta de mi habitación. Pues nada, tiraron la puerta abajo, él se asomó por la puerta, ellos ya estaban subiendo y le dispararon. Y ya no intentó escapar ni nada por el estilo, no iba armado, no iba nada, o sea, estaba indefenso. A bala alcanzou no ombreiro. Foi trasladado aínda con vida ao Hospital do Salnés, onde falecía unha hora máis tarde. A súa nai tamén sostén a súa inocencia. Non fixo nada, dispararonlle e matarono. Así, de simple, disparar e matar. Estaban na cama, el iba a marchar para o mar ás 8 da mañán. O abogado do falecido sostén que non había armas na casa. Non hai versión oficial da policía, pero os compañeiros do axente dubidan de que se tratase dun erro. Un axente da Policía Nacional profesional da Unidade de Intervención Policial cometa semejante erro, pois pómolo en dúbida. Nós creemos na profesional desta xente e que fixo o que tiña que facer nun momento de alta tensión. A xuíza de Cambados detivo a inspección ocular que ia practicar a Policía Nacional e encomendoulle esas pescudas á Garda Civil. O seu xulgado abriu unha investigación por homicidio. O macrooperativo antidroga comezara de xeito simultáneo en varias localidades do Salnés e da Arousa. En total, os axentes realizaron unha vintena de rexistros en vivendas dos concellos de Cambados, de Ribadumia, de Vilanova de Arousa e de Vilagarcía. Incautáronse de documentación e detiveron un total de 15 persoas. Quedarán a disposición do xulgado de Vilagarcía, que é o que dirixe este operativo. Varias localidades do Salnés e Arousa espertaban este martes coa evidencia de que estaba en marcha outro dispositivo antidroga. Era unha macrooperación de Audico da Policía Nacional dirixida por un xulgado de Vilagarcía. Realizaron unha vintena de rexistros en vivendas de 4 concellos, algunhas discretas como esta nun piso do centro de Vilanova. Non pasou desapercibida a deste chalé de Rubiáns e a vivenda do histórico Lino Baloiras. Cumpre condena, pero últimamente virono pola casa, suponse que por un permiso carcerario. Pero non hai confirmación oficial de que se atopara na casa durante o rexistro. Foi un dos máis longos do operativo, por tratarse dunha propiedade grande con varias edificacións, que fixo preciso o apoio de cans adestrados. Os axentes marcharon con documentación. Tamén levaron 3 vehículos. Non trascendeu o motivo do macrooperativo antidroga, que algunhas fontes relacionan cun alixo de cocaína. Entre os detidos tamén habería chegados do mozo falecido en Corbillón e polo menos un home con antecedentes vinculado no seu día ao clan dos Charlíns. A operación segue aberta, ata agora detiveron 15 persoas que está previsto pasen a disposición xudicial o xoves.